Os xoves na Biblio cambiaron onte a súa dinámica habitual de contos e monicreques para chegar aos usuarios e usuarias máis novos da Biblioteca Mundo da Ciencia, dos inventos e da investigación para dar lugar a eses obxetos cotiáns sen os que agora non poderíamos vivir. Iso sí, un mundo, o da invención, no que tan só se falou en clave feminina, onde figuras como a Edison, Tesla, Graham Bell ou os irmáns Wright non foron os protagonistas. Sí que se falou de Ángela Ruiz Robles, Hedy Lamarr ou Catherine Blockett, mulleres imprescindibles para o noso día a día polos seus descubrimentos e estudos, pero que non ocuparon grandes titulares no seu día. Pois ben, grazas ao proxecto Ciencia en Movimento, nenos e nenas puideron onte achegarse o papel fundamental xogado por estas mulleres para dar vida a ferramentas tan actuais como a Wi-Fi, o libro electrónico ou o Tipex. Así, a Biblioteca Pontesa convertíase nun laboratorio no que os usuarios e usuarias máis novos puideron experimentar con diferentes proxectos, en os que se basan inventos como o lavalouzas, ideado pola enxeñeira Josephine Cochrane, ou os cristais antirreflectantes de Catherine Blodgett, e que son indispensables para os nosos lentes, para as cámaras de fotos ou os telescopios. É un obradoiro moi fermoso, sobre todo pos cativos, porque vai ser como metade museo, metade obradoiro. Vamos a explicar inventos como foron o limpiaparabrisas. Estes días que está chovendo tanto en Galicia, se non é polo limpiaparabrisas que inventou unha muller, tiñamos que baixar do coche e limpiar por fora cunha balleta. Por iso esa muller inventou o limpiaparabrisas, Amanda Jones. Despois iremos a por outros, por exemplo, aquí temos filtros de café antiguos inventados por Melita. E con este papel, que é un filtro de café antiguo que están quedando en desuso, os nenos van a facer, como é un papel filtro, papel de laboratorio, os nenos van a facer un experimento de cromatografía, é dicir, cunha gota de tinta negra vamos a analizar os seus componentes. Como? Facendo pasar polo medio auga. E cando fagan, van a obter os cores primarios: azul, amarelo e vermello. Cromatografía, escritura de color. Pois isto foi inventado por mulleres de inventos. Non foron as millores do mundo, pero nos facilitan moitísimo a vida. Temos outras, como o Kevlar, inventado por Stephanie Wallach. O sea, e usado Fórmula 1, la NASA, en todas as aplicacións que necesitemos pouco peso e gran dureza, Kevlar. Hasta chalecos antibalas ou guantes que usa a policía, porque así unha navalla, pois, corta menos. Algo cortará, pero sempre moito, moito menos. Envasado baleiro, pois vamos a envasar en este obradoiro unha nube, e vamos a meter aquí dentro, van a meter os nenos unha nube. E cando fagamos o baleiro, isto, experimento, o envasado baleiro tamén foi inventado por outra muller, Amanda Jones. É dicir, sempre buscamos a muller e un experimento atractivo que vai co experimento. Entón os cativos están encantados. E unha vez que vayamos a facer o vacío con este pequeno bombín invertido, o chuche se les agranda. E os niños encantadísimos. Iso sí, cando volvemos a recuperar o chuche, queda peor que antes. E sempre explicamos o porqué. Temos algunha que outra muller, o Monopoly. O Monopoly foi patentado por un home, pero o invento era previo de unha muller, Elizabeth Maggi. Entón, que vamos a facer cos cativos? Algo sorprendente que non debería decir aquí, na televisión. Vamos a queimar un billete. Vámoslo mollar en auga, despois botámoslle alcohol, e cando lle prendamos lume, tal cual, o lume vai a pasar a través do billete e normalmente queda intacto, normalmente. E explicaremoslle aos cativos o porqué. Bueno, pois a raíz do Monopoly e de que non inventou, desta muller, facemos un experimento que os nenos quedan os ollos como platos. Por qué? Porque ademais é ilegal queimar cartos. Pero bueno, non se destruen, vale? Ou non se deberían de destruir. E como vamos a rematar a sesión? Pois a sesión a vamos a rematar con bengalas, que foron inventadas por outra muller, Marta Custo. Ela inventou as bengalas para que os barcos mandaran as señales ao aire, e como daquela non existía nin o telégrafo,
pois os barcos comunicábanse entre sí por cores, por colores. E que pasa? Que cando introduzamos varias en auga, polo xeral non se apagan, porque é como unha reacción, é un lume químico, entón xenera o seu propio oxígeno, como se arder a batería dun coche eléctrico, pois parecido. Tamén houbo tempo para coñecer a historia de Beth Nesmith Graham, unha mecanógrafa que inventou a combinación de auga e pintura perfectas que daban lugar ao Típex, ou de Merita Benz, que ideou o filtro para poder tomar o café da mañá sen pousos nin restos.